Bueno, boas tardes a todos. Empezamos, creo, con unha nova andaina de, esperemos que, sean 4 anos tranquilos. Tranquilos, digamos, que sean entretidos, pero que sean educados entre todos, do tratamento aquí nos plenos, sobre todo entre todos nós. Entón, iniciamos entón este primeiro pleno da Corporación Municipal convocado para, o día de hoxe, xoves 11 de xullo de 2019. Coa seguinte orde do día. Primeiro punto, aprobación da acta anterior. Doi a palabra ao portavoz do, Grupo de Veciños. Ben, boa tarde. Nos vamos a votar a favor da acta anterior, pero si nos gustaría saber si descubristes de onde viña o desaxuste contable con respecto á conta bancaria, o que puña no arqueo de Caixa. Que había un desaxuste de cento e algo de euros. Non sei se descubristes de onde viña... No, vale. Está pendente de mirar. O que pasa é que como fixemos así a última hora, porque hai que facer acta de arqueo xusto día antes da sesión constitutiva, pois non pode ser un desfase de algún ingreso, temos que comprobalo, pero canto saibamos, se queres pegamos unha chamada ou contestamos no seguinte pleno. Sin problema. Fago constar na acta. Sí. Bueno, total é de Grupo Popular. Por parte do, Grupo Popular non temos nada que engadir a acta anterior e vamos a votar tamén a favor. Entón, o primeiro punto do orde do día, que a acta anterior aprobase por unanimidade. Ben, unha cuestión de orden, na máis que non nos chegou o decreto, se chegou non o noveu, é o portavoz do señor Iglesias, non? Temos o... é que non o vin, non o vin. Non sei que non son eu o portavoz porque fixemos o rollo do grupo, pero do Grupo Popular non sabemos quen vai a ser o portavoz, imagíname que será o señor Iglesias. Salámoslo, pero igual hai un erro nalgúnha documentación. Él, pero bueno. Se que non nos chegou. Non nos queda así recollido. Non nos chegou do sería... nin tampouco estaba o noso no expediente plenario da constitución do grupo. No expediente que nos mandaron. Portavoz, en principio, Manuel, suplente sería. Vale. Pasamos entonces ao segundo punto da orde do día. Para os efectos de dar cumprimento ao disposto no artigo 38A do Real Decreto 2568 de 1986, por que se aproba o regulamento de organización, funcionamento e réxime xurídico das entidades locais, e do artigo 20 do Regulamento Orgánico da Corporación, esa alcaldía propón ao órgano competente o seguinte acordo. Primeiro, que o Concello realice as sesións ordinarias de conformidade co disposto no artigo 46.2 da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Entón, si en cada dous meses, no mes de xaneiro, marzo, maio, xuño, setembro e novembro, e o segundo mércores de cada un destes meses, ás 8:30 da tarde. En caso de tratarse de día festivo ou inhábil, pues, celebraríase o seguinte mércores. E segundo, propoño tamén publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia. Ten a palabra o señor portavoz de, Veciños. Ben, antes de facer referencia á periodicidade das sesións, que vamos a... bueno, adiantamos xa que vamos a... a votar en contra, e na proposta da alcaldía fala do artigo 20 do Regulamento Orgánico da Corporación e non coñecemos se esta corporación ten regulamento orgánico. É a primeira noticia que teño que teña regulamento. Non, é que eu creo que é un erro de copia e pega que eu comentei cando transcribimos en secretaría, é que hai algúns, pode haber algúns erros, porque foi todo así un pouco tal como explico no informe das asistencias, sí. Un pouco así de presa, e pido disculpas por posibles erros que haxa de... Non, que nos chamou a atención... Porque... Non, porque non hai reglamento orgánico. Eu creo que se refire ao reglamento das corporacións locais, ao ROF. E que fala do regulamento orgánico da corporación... Sí, é donde hai reglamento orgánico que se aprova por maioría absoluta, que pode ser regular a nivel interno esas cuestións que, bueno, hai concellos máis grandes que só entelo. Na nosa proposta de organización que registramos, xa viña hai 4 anos, que, bueno, facemos sempre en fincapé en que debemos ter un regulamento orgánico, que nunca
fixan, por eso nos chamou moitísima atención. Pero vale, non hai non sei, como isto vende hai anos o modelo, se en algún momento houve, pero me extraña, porque non estaría derogado. A mí non me soa. Nos anos que levo aquí, levo uns poucos, sí. Poucos, pero... Vale, pues procedemos, se, bueno, se están de acordo os señores concelleiros e o señor alcalde, a no que no anuncio que enviamos ao BAO facer esa corrección, porque é un erro, sempre é un erro material, e facemos a corrección. E pido disculpas porque mellor hai algún erro máis, pero bueno, coas presas pode ser. Ben, decido en canto a este punto que presentamos o pasado 1 de xullo un decálogo de propostas en relación á organización municipal, a fin de que poideran ser tidas en conta polo alcalde a hora de facer este pleno. Eran unhas propostas que nos consideramos de mínimos e que perseguían unha maior transparencia, unha racionalización do gasto e unha maior representatividade en todos os órganos do Concello. Igual que hai 4 anos ofrecimos unha xuntanza co señor alcalde, hai 4 anos si a tivemos co alcalde anterior, e desta volta pois non tivemos esa sorte. Decíamos nesa proposta en canto aos plenos ordinarios que en aras a unha maior transparencia e participación nos asuntos municipais, leo textualmente o que puñamos porque é corto, o grupo de veciños dalle especial relevancia ao pleno municipal sobre a xunta de goberno e resolucións da alcaldía por estar representada a vontade popular das eleccións do 26 de maio pasado. Por iso, aínda co artigo 46.2a establece un mínimo dun pleno ordinario cada 3 meses, despois cada 2, bueno, hai 2 leis que un di 2 e outro di... Pero, a lei estatal di cada 2 meses, non? Ou era a galega, xa non me acorda. Hai unha discrepancia entre nos concellos de tal. Entón, ríxese cada 2 meses é o mínimo. Pero nós, pois, somos partidarios de que se celebraran mensualmente, preferiblemente os últimos xoves en horario de tarde. Non sabemos moi ben porque puxamos os xoves, senón os mercos tamén tanto nos dá. Ao fin de que... quen quixer que poidera asistir aos mesmos. Non é tido en conta, polo tanto, nos vamos a votar en contra da proposta. Portavoz do Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, o Grupo Popular vai a votar a favor desta proposta porque é un modelo de funcionamento que ven funcionando, que se ven establecendo no Concello de Boqueixón desde fai varios mandatos xa, e estimamos que a periodicidade de 2 plenos pois é suficiente, un cada 2 meses, tendo en conta que vai haber decisións delegadas na xunta de goberno local, que será cada 15 días, ou unha periodicidade de 2 ao mes. Ao menos por costume, pois agradecíamos que usaran o criterio das costumes para as dedicacións exclusivas. Tampouco non coubo 3 e vai haber 3. Deso xa falaremos máis adiante. Vale. Era por ir adiantando a polémica. Entonces vamos a votar, procedemos a votar este acordo de facer os plenos cada 2 meses, son meses impares, o sea, 1, 3, 5, 7, 9 e 11. Son segundo mércoles de cada un destes meses, ás 8:30 da tarde. Votos a favor? 7. Votos en contra? 4. Aprobas entonces este acordo. Terceiro punto da orde do día, designación dos membros da Comisión de Contas. Constituída a nova corporación no pleno realizado o día 15 de xuño de 2019, e ao ter que nomear os membros de que integran a Comisión de Contas, esta alcaldía, tendo en conta a proposta da agrupación de veciños de Boqueixón, a alcaldía presenta a seguinte proposta. Nomear os seguintes membros da Comisión de Contas. Presidente titular, Manuel Fernández Munín. Suplente, José Manuel Canal Vázquez. Vocal 1, José Manuel Iglesias Gómez. Suplente, don Jesús San Juan Esmera. Vocal número 2, Alejandro Bermúdez de Besa. Suplente, dona Ana Seijo Mosquera. Vocal 3, Marta Magina Compons Neira. Vocal 4, Xavier Canaval Fernández. Suplente, Iván Eiris Castro. E vocal número 5, Mari Carmen Soutullo Carolo, sendo suplente Ángeles Santamaría Lorenzo. E segundo, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia. De palabra o portavoz de veciños. Ben, nos vamos a apoiar esta proposta, simplemente decir que unha das súas vocais non ten suplente, non? É así. Creo porque non podemos poñer máis suplentes. Ah, claro, que son... 7. Sete agora. Vale. A nos pasaba, nos van a pasar, o da outra vez.
Sí, pero non me din conta, simplemente me din conta de que non existía, pero non me din conta, como sempre. Pero preguntei se podes poñer un suplente máis que máis dos sitios, pero non creo que non se pode poñer un repetir suplente. Vale. E se van quedando menos. Vamos a votar a favor, simplemente pois por curiosidade matemática, pois decirlle que de seis membros corresponderíanlle 382 e a nos 218, pero por acercarse ao maior enteiro, pois sí que estamos de acordo. Pero digo, ainda así que sepan que están sobre representados na Comisión de Contas con relación aos resultados electorais. Mais como se cumplen os mínimos que nos decimos, bueno, sempre propuxemos de que debíamos estar todos representados en todas as comisións nesta base, polo tanto votamos a favor. Pois por parte do Grupo Popular tamén imos votar a favor. Creo que a proporcionalidade é axeitada e xusta. Xa falaremos máis adiante de números enteiros e de decimais, señor Canabá. Entón, creo que se esta proposta entón se aproba por unanimidade. Tampouco se pase que non veño moi posto matemáticamente hoxe. Non me sorprenda. Cuarto punto da orde do día é a creación da Xunta de Goberno Local e delegación de competencias do Pleno. O tese constituída a nova corporación na sesión que tivo lugar o día 15 de xuño de 2019, e sendo conveniente que exista no Concello da Xunta de Goberno Local co fin de prestar asistencia á Alcaldía e mesmo exercer as atribucións que o Alcalde, o Pleno ou as leis lle atribúen, propoño o Pleno o seguinte acordo. Constituir a Xunta de Goberno Local no Concello do Queixón. Esta Xunta de Goberno estará integrada tal como establece o artigo 23.1 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local por tres concelleiros, equivalente ao terzo do número legal de membros da corporación, que son 11, designados polo Alcalde, que a presidirá. Delegar na Xunta de Goberno Local o exercicio das seguintes atribucións competencia do Pleno. O exercicio de accións xudiciais administrativas e a defensa da corporación en materia de competencia plenaria. A declaración da lesividade dos actos do Concello. A concertación das operacións de crédito cuxo importe acumulado dentro de cada exercicio económico exceda do 10% dos recursos ordinarios do presuposto, salvo as de tesorería, que lle corresponderán cando o importe acumulado das operacións vivas en cada momento supere o 15% dos ingresos correntes liquidados no exercicio anterior. Todo de conformidade co disposto na Lei Reguladora das Facendas Locais, e tendo en conta o previsto no apartado 2, letra L, do artigo 47 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local. As contratacións de toda clase, obras, suministros, xestión de servicios públicos, contratos administrativos especiais e os contratos privados, cando o seu importe supere o 10% dos recursos ordinarios do presuposto, e en calquera caso, os 6 millóns de euros, así como os contratos plurianuais, cando a súa duración sexe superior a 4 anos, e as plurianuais de menos duración, cando o importe acumulado de todas as súas anualidades supere a porcentaxe indicada, referido aos recursos ordinarios do presuposto do primeiro exercicio, e, en todo caso, cando sexe superior ao importe sinalado nesta letra. A aprobación dos proxectos de obras e servizos, cando sexa competente para a súa contratación ou concesión, e cando aínda non estean previstos nos presupostos, salvo no caso de contratos de obras cuxo importe de execución exceda do presuposto anual e cuxos proxectos fosen redactados independentemente para cada unha das partes da obra. A adxudicación das concesións sobre os bens de entidade local e a adquisición de bens inmobles e delitos suxeitos á lexilación patrimonial, cando o seu valor supere o 10% dos recursos ordinarios do presuposto, e, en todo caso, cando sexe superior a 3 millóns de euros, así como o alleamento do patrimonio cando o seu valor supere a porcentaxe e a contía indicadas ou sexan bens declarados de valor histórico artístico, calquera que sexe o seu valor, salvo nos casos previstos no apartado 2, letra J, M e Ñ do artigo 47 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local.
Espera, no, pues, esto al final todo. Sí, sí, porque cuando delegas las delegaciones, no cambio este. No cambio este. Creación de xunta, delegación sí. De competencias, esto primero. Punto. Ahora 5. No, ahora entonces ahora esto poníamos loco. Damos ya palabra entonces ao portavoz de veciños. Ben, nos mantemos o mismo criterio, xo temos dito neste pleno, consideramos que a Xunta de Goberno, si ben non nos negamos en rotundamente en contra dela, pero si consideramos que se valeiran as competencias do pleno na Xunta de Goberno, e isto dálle moitísimo máis oscurantismo á xestión municipal. Tamén na mesma proposta da que fixemos gala nos puntos anteriores, a registrada o día 1 de xullo, decíamos textualmente que o Servo Queixón, un concello de menos de 5.000 habitantes, e non existindo de momento o regulamento orgánico da corporación, veciños propón a eliminación da Xunta de Goberno local ou alternativamente estar composta por todos os grupos participantes no pleno. Eran dúas propostas complementarias, unha, a eliminación e facer plenos ordinarios todos os meses, e no caso de existir que estiver composta polos dous grupos con representación no pleno. Obviamente non é tida en conta, polo que imos a votar en contra desta proposta. Señor Iglesias. Bueno, como vostede sabe, señor Canaval, as xuntas de goberno son públicas, as súas convocatorias e as súas actas tamén, vostede pode asistir a elas cando queira. De feito, invitámolo a que exista cando estime oportuno, en aras de que haxe unha maior axilidade na xestión municipal, pois queremos que convinte seguir mantendo o modelo que se veu aplicando nos últimos anos de manter as dúas xuntas de goberno local mensuais, polo que vamos a votar a favor desta proposta. Unha cousa, as xuntas de goberno teóricamente non son públicas, cousa distinta que se pode invitar alguén cando o alcalde fai a convocatoria, pero bueno, a ver, iso xa poden decidir entre vostedes, pero públicas teóricamente non son, A ver, creo que existe esa posibilidade de que existe algunha doutrina que defende que o alcalde poida invitar, porque incluso os concelleiros que non son membros da xunta de goberno, aínda sendo do equipo de goberno, non terían nin por que convocarse, pero públicas non son. Cousa distinta que as actas, sí, que xa pasamos os concelleiros, pero bueno, iso é algo que... Calquer membro da corporación non pode asistir ao acto. Non. Cousa distinta que se lle pode invitar ou que se poda consensuar algo que eu aí non vou a entrar. O que son públicas, sí, que cada vez que a fagamos e teñamos desta acta, e que, lógicamente, como todo acta, todo documento, me imagino que era o que vostede quería dicir, no sentido de que se dan as actas pronto, que é o normal... É que me imagino que iba por aí, non sei, non lle quero interrumpir. No, no, en todo caso... só aclarar, pero bueno... Pido disculpas polo meu descoñecemento. No, para nada, para nada. Simplemente me imagino que iba por o tema da publicidade, que as actas, o que se decide aí, además vai informado por min, co cal non hai nada que ocultar, digo eu, claro. Nada máis, só iso. Entón, votamos a esta proposta. Votos a favor? 7. Votos en contra? Pasamos ao punto número 5, nomeamentos de representantes dos distintos órganos colexiados. Aquí por unha peza curadas. Estes... Claro, si cando das contas na situación da alcaldía, que cremos que estas son as resolucións. Efectivo, claro, as contas isto efectivamente. Entonces isto. 5 son estas. O nomeamento de representante nos distintos órganos colexiados propónse a seguinte. Tendo que nomear ao representante nos distintos órganos colexiados e tendo en conta a proposta da agrupación de veciños de Boqueixón
asinado o 4 de xullo, propónse designar aos representantes nos diferentes órganos colexiados. Renomear representantes no Consello Escolar a dona Marta Magina Copons Neira como titular e suplente a don José Manuel Canaval Vázquez. Nomear representante no padroado da Fundación Pedro Pérez a, como presidente e titular a don Manuel Fernández Munín e como suplente a don José Manuel Canaval Vázquez. Vogal número 1 a dona Ana Saijo Mosquera. Se suplente dona Marta Magina Copons Neira. Vogal número 2, don Iván Eiris Castro. El suplente, dona Ángela Santamarinas Lorenzo. Vogal número 3, Ángeles Villarcouto, que é alcaldesa pedánea de Ledesma. Vogal número 4, Manuel Cao González, tamén alcalde pedáneo de Ledesma. E vogal número 5, o director do CPI, Antonio Orza Couto. E nomear membro da mesa de contratación a presidente titular, don José Manuel Canaval Vázquez, e suplente, don Jesús San Juan Mera. E vogal número 1 a dona Ana María Seijo Mosquera e suplente a dona Marta Magina Copons Neira. Nomear representante no GDR Terra de Compostela a don Jesús San Juan Mera e suplente a don Manuel Fernández Munín. E nomear representante na Xunta de Compensación Saui 2 a don Jesús San Juan Mera e como suplente a don Manuel Fernández Munín. E sexto, nomear representante na fundación ou no padroado da Fundación Refuxio de Animais de Bando a don Manuel Fernández Munín e como suplente a don Jesús San Juan Mera. Ten a palabra o señor Canaval. Ben, non sei se en global a proposta non estamos de acordo en certos puntos, noutro sí, entonces vou a debullar os distintos órganos e dando os nosos pareceres. En canto ao Consello, bueno, decir de que como criterio e así o expuxemos en algunha das comunicacións que fixemos este Consello, pensamos que todos aqueles órganos colexiados con máis dun membro debemos estar todos representados. Se non é un a un, pois facémolo proporcionalmente co que nos toca. 4-11 e 7-11 a hora da votación. Polo tanto, no Consello Escolar si estamos de acordo, eso sí, queremos como membros desta corporación e dado aquí a representante no Consello Escolar delegada do pleno desta corporación, queremos ter acceso á convocatoria por si queremos facer algunha aportación, porque igual que a vosa delegada tamén é a nosa, porque formamos parte do pleno, entonces temos dereito cando menos a incluir asuntos nas ordes do día que lle interesen este concello. E en segundo te las actas do que se tratou e as resolucións que se adotaron o no menor tempo posibles. En canto á Fundación Pedro Pérez tamén estamos de acordo co reparto que se fai. A mesa de contratación non estamos de acordo. Dixemos no seu día cando houve a última modificación das mesas de contratación do mandato pasado polo cambio da lei de contratos do sector público que mantiñamos dous posicionamentos. Un, que non houbera políticos na mesa, que fora só de representación técnica, e en caso de habelos nos queremos estar neles porque somos tan concelleros como vostedes e por eso lle digo, se hai dous, entonces ustedes gárdanse a proporcionalidade que lle toca no tal e nos a nosa, se é menos de un, é menos de un, pero non é representativo facelo así, excluirnos de per se de órganos delegados deste pleno, porque, volvo a repetir, somos tan concelleros como a vos. Ainda que suele chulo decilo así, temos que decilo así, porque moitas veces danos a sensación, e dixen yo no pleno de finalización do mandato pasado, de que nos tratan como intrusos aquí. E, home, intrusos xa non son, porque levo aquí moitos anos, xa sei como funcionan as cousas, non? En canto de Terras de Compostela, pois o mismo criterio usado no Consello Escolar, queremos ter a información previa do que se vai a tratar para poder incluir alguna cousa na orden do día, ter acceso ás actas deste Consello. Na Xunta de Compensación do SAUI 1, do SAUI, do SAUI 2. É o 2, é o SAUI 2. Medio, xa non se sabe. Exactamente igual, queremos ter a información previa e máis as actas desta Xunta de Compensación. No Refuxio de Animais de Bando, exactamente o mismo. E despois facíamos tres propostas de comisións que non foron incluídas. Unha, a Comisión de Comunicacións,
outra unha Comisión de Urbanismo e Obras, e outra unha Comisión de Servicios Sociais e Igualdade. E non o poñemos de adorno, consideramos que os temas das comunicacións, é dicir, do internet, do servicio de correos e do transporte público son fulcrais neste mandato. Pedimos casi que deseonllos, suplicamos que se fixera algo no tema do transporte público. Algo falamos e tal, pero son sempre boas vontades. Entón, o que pretendemos é que se creen unhas comisións de seguimento e que se executen cousas. Porque é necesario, é fundamental. Se non queremos que este concello morra, é fundamental. E outro tanto, dos servicios sociais, é fundamental o que vimos mantendo no mandato anterior, o da construción do centro de día, o das vivendas sociais que temos tocado, os temas de conciliación, de renta mínima, de dependencia, etc. Son fundamentais neste concello. Se non facemos comisión, pódense tratar no pleno, é verdade, pero o pleno está para facer propostas, pero hai que facer un seguimento desas propostas. E de nada nos vale o que se fixo no mandato pasado de aprobar propostas que temos presentado neste pleno, non facer absolutamente nada. E desta volta, asegúrolle que neste mandato imos a ser totalmente exixente co que se aprobe neste pleno. Hasta podemos perder as formas. Entonces, o que rogo, se ahora non o queren ter en conta, é de que se teñan en conta estas propostas, porque creo que son máis que razonables. Así se fará. Nada máis. Ten a palabra o señor Iglesias. Muy bien, con respecto a designación de membros en nos distintos órganos colexiados, entendemos que a distribución atende a proporcionalidade que hai neste pleno. En canto a acceso ás distintas convocatorias que vostedes solicitan, pois eu entendo que en canto son órganos que convocan a representantes do Concello de Boqueixón, estas convocatorias pasarán polo rexistro pertinente de entrada. Entonces terán vostedes acceso a esas convocatorias. Non me parece moi precedente que vostedes fagan propostas a convocatorias de órganos alleos ao Concello, que o Concello as teña que trasladar e que despois eso modifique os distintos ordes do día destos organismos. O que lle recomendo é que fagan vostedes as propostas que estimen oportunas e os distintos representantes pois trasladaranas a estes órganos en representación do Concello de Boqueixón. Eso é o que lle recomendo. Pola nosa parte vamos a votar a favor desta proposta. O sea, usted está me dicindo que presente propostas de algo que non sei de que se vai a tratar. Está que te cachondeo comigo, non? Bueno, vostede... Digo, eu pregunto. Terei que saber de que se vai a tratar para poder facer unhas propostas, non vamos facer propostas así. Bueno, pues propostas facemos en todos os plenos. Solicite vostedes as actas das reunións. Estou solicitando. Bueno. É máis a convocatoria antes, igual que vos convocan a vos, pois o día que vos convoquen, pois que nos pasedes a convocatoria, porque nós cando miramos os rexistros, ahora mismo tal e como están os rexistros, non sei se usted sabe como están agora os rexistros, pois miramos o título e despois a semana seguinte ou cando nos den, porque de momento aquí aínda nadie nos informou de cando imos ter acceso á documentación, pero da vez seguinte teremos que pedir o rollo, polo tanto son 15 días, xa temos as actas o máis seguro, por iso que estamos pedindo un pouco de axilidade e non estamos paralizando o Concello coas nosas peticións, eh? Tal caso estará paralizado por outras cosas, pero non polas nosas peticións. Bueno, creo que habrá cousas que sí que son máis fácil de atender que outras. O tema da información non vai haber ningún tipo de problema, vai se poder dar toda a información que se, non que se tiña por todo, que este solicitada, que sea factible dar, entregar ágilmente. O tema de tratar de ter algún encontro máis a nivel non plenario, senón entre grupos políticos, tamén creo que vai ser unha forma tamén de traballar, de ter algunha que outra reunión para tratar de distintos temas, non digo como comisión, senón para falar de como se van desenvolvendo de determinados asuntos que son importantes para o desenvolvemento do Concello. Que eso non pasa. Sabe bueno, como a mí que eso non pasou, por eso... Pero, vai, ten que pasar, porque vai a facer así. Entonces procedemos ao... Bueno, o da representatividade, non da mesa de contratación, xa me explica onde está a representatividade. Primero yo, despois yo e sempre yo.
Que queren ter vostedes un representante e nosotros? Sí. Pois a proporcionalidade dos votos non lle vai a dar esa representación, señor Canadá. Nin a ustedes tampouco, pola mesma maneira. Pois, o 100% dos votos tampouco sacaron ustedes. Non. Pois logo habrá que buscar unha, unha solución. Procedamos a votar. Aí usted vai someter todo á maioría, moi ben. Non, procedamos a votar. Moi ben, entonces case que podemos quedar na casa, o que nos está dicindo, non? Usted non escoita. Usted é portavoz, vai largar aquí o seu speech e non nos vai escoitar. Eu estou lle preguntando, bueno, é representativa a mesa de contratación? Vos, a pode dicirme que non. A vostedes corresponde o 50% do cento, señor? Non, pero corresponde no seu 36. Bueno. A usted non lle corresponde o 100% de dous membros, bueno, digo pero, eu, pero será tan claro. Pero nos corresponde nos facer unha proposta, aprobala ou rexeitala. A vostedes o mismo, nos imos a tratar de aprobala, vostedes rexeitena. Bueno, moi ben. Pois nos veremos nos turnos extraordinarios que imos a convocar. Vamos a usar a lei tamén, pero hasta o límite. Moi ben. Bueno, votos a favor da proposta de acordo que presentada por aquí por a alcaldía. Votos en contra. 7-4. Punto número 6. Designación de cargos con dedicación exclusiva, indemnización aos membros por transcorporación por asistencias a órganos colexiados e asignación grupos políticos. Consonte o establecido no ROF, no seu artigo 38, dentro dos 30 días seguintes o da realización da sesión constitutiva, o alcalde convocará a sesión extraordinaria do pleno para coa finalidade de resolver, entre outros, a designación dos cargos con dedicación exclusiva e as indemnizacións aos membros da corporación. Sendo necesaria a designación de tres cargos municipais que desempeñen a súa función no Concello con dedicación exclusiva e tendo en conta o artigo 75-3 da Lei 27/2013 de 27 de decembro de racionalización e sostibilidade da administración local que establece que os concellos con poboación comprendida entre 3.001 e 10.000 habitantes poderán prestar os seus servizos en réxime de dedicación exclusiva como máximo tres cargos públicos. Tendo en conta, así mesmo, que o límite máximo a percibir por todos os conceptos retributivos e asistencias, excluídos os trienios aos que no seu caso teñan dereitos funcionarios de carreira que se encontren en situación de servizos especiais, en concellos de ata 5.000 habitantes é de 40.000 euros. Proponse ao Pleno a aprobación de tres exclusivas no Concello do Boqueixón. Visto o informe da Secretaria Interventora de datas 8 de xullo de 2019, esta alcaldía propón ao Pleno adoptar o seguinte acordo. Aprobar dúas dedicacións exclusivas e unha dedicación parcial no Concello do Boqueixón. Asignándolle ao alcalde do Manuel Fernández Monín e ao concelleiro Jesús San Juan Mera unha dedicación do 100% e ao concelleiro José Manuel Iglesias Gómez unha dedicación do 75%. Aprobar as seguintes retribucións. Alcalde, salario bruto anual en 14 pagas, 35.000 euros. Don Jesús San Juan Mera, salario bruto anual en 14 pagas, 26.000 euros. Don José Manuel Iglesias Gómez, salario bruto anual en 14 pagas, 23.900 euros. Terceiro, aprobar o abovamento das seguintes asistencias aos seguintes órganos colexiados. Plenos, 120 euros por sesión. Xuntas de goberno, 120 euros por sesión. Comisión de Contas, 120 euros por sesión. E Mesa de Contratación, 120 euros por sesión. Cando nun mesmo día teñan lugar máis dunha sesión en horario continuo, só se percibirá unha asistencia. 3. Os gastos de locomoción. Os gastos de locomoción que se produzcan como consecuencia de desplazamentos por comisión de servicios ou sesións oficiais dispostos pola corporación, polo seu presidente ou por outros órganos competentes serán aboados previa á presentación dos correspondentes justificantes. No caso de ter utilizado o vehículo propio, aboaránse as indemnizacións aplicables nas administracións públicas. 4. Axudas de custo. No que respecta ás axudas de custo, aboaránse os gastos justificados que presenten tanto o alcalde como os demais membros da corporación por traslados fora da localidade. 5. De conformidade co artigo 73.3 da Lei de Bases, propónse ao Pleno a asignación con cargo aos presupostos municipais aos dous grupos políticos unha dotación económica, tal como, como máis adiante se indica. Asignar aos dous grupos políticos da corporación os seguintes importes. Unha dotación económica trimestral fixa de 50 euros por grupo político, total 400 euros ao ano.
e unha dotación económica de 1.972,72 € ao ano para o grupo do Partido Popular Municipal. É unha dotación económica de 1.127,27 € ao ano ao Grupo Municipal de Veciños de Boqueixón. Esta asignación só se pode utilizar para gastos de funcionamento do grupo, como son os gastos de papelería, material de oficina, comunicacións, desplazamentos, etc. O grupo perceptor da dotación económica está obrigado a levar unha contabilidade específica e a render contas do seu emprego á intervención municipal anualmente, antes do devenco da nova percepción, e ao pleno cando este o requira. E sexto, publicar este acordo no Boletín Oficial da Provincia. Ten a palabra o señor Canova. Ben, antes de nada, para que quede claro, vamos a anunciar o noso voto en contra e, aparte, vamos a decir que nos parece unha proposta obscena, con todas as letras. Quixéramos empezar, antes de nada, polo informe da Secretaría de Fiscalización, donde fala de falta de tempo suficiente para a emisión do mesmo. Non é por facerlle a pelota, pero estou totalmente de acordo coa secretaria e levo dicindo moito tempo. Levan casi un mes dende a Constitución hasta o día de hoxe, ao fin faltan 4 días, era un mes o que tiñan para convocar o pleno, non se pode andar con estas prisas. E a nós sempre nos convocan a última hora, faltándonos cousas, faltando informes, faltando propostas, e moitas outras cousas, saben como actúan, non? Pois iso ten que cambiar. Parece que estamos xogando ao gato e ao ratón, que non se entere nadie do que estamos facendo. E non é así, é que non se pode traballar así. Non podemos traballar nin nós, que non temos adicación exclusiva, polo tanto necesitamos días, e os traballadores do concello non poden estar sometidos aos caprichos do equipo de goberno. Está claro. Bueno, pois intentan poñerlle solución a isto. En segundo lugar, falase da necesidade de 3 adicacións exclusivas. Hai 4 anos falábase da necesidade de 2 adicacións exclusivas. Hai 8, creo que de unha. Entón, sempre hai necesidade de, pero nunca se expliquen esas necesidades. Entón, antes de que nos digamos algo, supoño que nos terán que explicar por que hai 2,75 adicacións exclusivas ou por que hai 3 concelleiros con adicación exclusiva. E non me vale que digan que aunque llevamos a pagar a xubilación, o outro vai por tal e tal. Nos, cada dedicación exclusiva do señor alcalde, estamos totalmente de acordo. Así o fixemos saber na proposta. Pero as outras dúas non as entendemos. O sea, as necesidades son outras. Non son as necesidades dos concellos, son as necesidades da xente que vai acoller as dedicacións exclusivas. E iso é obsceno, pero totalmente obsceno. Polo tanto, gustaríanos antes de seguir co rollo de que nos falen das necesidades de que haxa 2,75 dedicacións exclusivas neste concello. Bueno, non me pareceu lógico, pero... Mire usted, señor Canaval, vostedes fixeron unha proposta na que din que consideran que o Concello de Boqueixón necesita unha dedicación exclusiva. Fixeron 10 propostas. 9 creo que están motivadas con referencia a artículos, a leyes, a reglamentos e demais. Na proposta das dedicacións exclusivas, simplemente din que consideran que o Concello de Boqueixón necesita unha dedicación exclusiva. Non din por qué, non motivan a súa proposta. Porque a vostedes lle parece ben que necesita unha dedicación exclusiva. É o que entendemos, non? Entonces, eu creo que, ainda que vostede presume de que conoce moi ben o funcionamento deste concello, vexo que non o conoce moi ben. Porque non debe ser consciente vostede pois da dinámica do día a día que ten este concello. Non debe ser moi consciente. A non ser que vostedes o que queiran é que haxa unha dedicación exclusiva, é que o alcalde chegue aquí pola mañá, e se perda nos papeles, e se perda cos funcionarios, e se ocupe nos seus labores de representación e o concello se paralice e vostedes saquen rédito electoral, a non ser que eso sea a verdadeira razón pola que vostedes pois piden unha dedicación exclusiva. Flipo. Ao millor eso valles ben a vostedes. Atended a matriz. Entonces, bueno, eu a vostedes non o interrumpín en ningún momento nesta sesión, ni fixen ningún comentario de tipo obsceno, nin collín o bastón de mando deste concello para facerme fotos estilo Xin Chan. Entón, eu pídolle, por favor, que respete o meu turno de palabra, que me deixe falar, e que isto non é a feira do ganado, señor Canaval. Isto é o pleno do Concello de Boqueixón. Disculpa se molestei. Bueno, eu creo que isto debemos ser serios.
sobre todo se estamos falando de cousas serias. Se para vostede isto é Matrix ou o cine, bueno, pues nada. Paramos e xa está. Non, siga, siga. Bueno. Porque ainda non me dixo ningún argumento polas dúas dedicacións, inclusive, polas dúas dedicacións a parte do alcalde, siga. No, que mire, son 2,75 dedicacións exclusivas. E as necesidades que teñen os veciños de Boqueixón e o novo modelo de goberno que quere ofrecer este equipo de goberno con atención individualizada e con atención aos problemas máis cercanos da xente requiren esas 2,75 dedicacións exclusivas. De momento non teño nada máis que decir, señor Canada. Cedo ya a palabra. Pois non me dixo nada. Bueno. Pois non teño nada máis que decir, o sea, de momento. Que non ten nada que decirme. De momento non teño nada máis que decir. Que non ten nada que decirme. No. Que se non ten nada que decirme, eu tampouco, que lle vou a decir eu? Non sei, é o alcalde o que dá a turno de palabra. É o que ten que falar é o portavoz. Eu pregunto, xa que non me vai a contestar, usted non me deu argumentación, só o señor alcalde se ve normal o das 2,75 dedicacións exclusivas. Se non as vise normal, non as presentaría. Usted pensa que os veciños presentaría... tamén non ve normal? Os veciños posiblemente ahora mismo non o verán normal, pero cando vexan o resultado da xestión que se vai a fazer con esas tres dúas dedicacións exclusivas completas e unha parcial, posiblemente non den a razón a nós por acá se estas dedicacións se van a aprobar. Verdaderamente, sabedes en que mundo vivimos? Sabedes como está a economía? Usted non ten un turno de palabra. Ah, de acordo, pero de verdad que, bueno, que la prudiga Xavier total pensamos o mesmo. Eu sei que usted non pensa o que está dicindo. Sei no firmemente. Moito vostede, por iso que diría que, bueno, eu, con decir que iba a decir algo máis despois con respecto ás outras indemnizacións, pois non volvo a soltar o que soltei hai 4 anos, pero remítome á acta do 2015, onde ven a intervención, e onde se pode ver claramente que as dedicacións exclusivas no Concello de Boqueixón non responden ás funcións do Concello de Boqueixón, responden ás necesidades de quen colleu as dedicacións exclusivas. E facemos o listado, non? Por este Concello estuvo moito tempo sin dedicación exclusiva, porque o seu alcalde daquela pues, tiña un mellor sueldo no outro lado. E ahora mismo hai 2,75, pois por necesidades persoais de que encollen as dedicacións exclusivas. Eso teño clarísimo. E usted sabe como a min que é certo. Por lo tanto, por eso decía que me parece unha proposta obscena. Non obscena que cobren 3, sino unha proposta obscena de que se faga 0,75, bueno, unha dedicación exclusiva máis, no Concello e que non se justifique porque bueno, modelo e tal, pero explícame cal vai a ser o modelo individualizado. Van a vir a cunar á noite, non sei, é que é unha cousa de verdad. Terían que telo un poquinho máis traballado, por lo tanto vexo de que vai a ser máis do mesmo. E en segundo lugar quixera decir que me parece en exceso as asistencias tanto ás xuntas de goberno como ás comisións de contas con máis meses de contratación, que debían estar estipuladas nos 80 euros, na maioría dos concellos, as adicacións a pleno son máis caras que as adicacións ás comisións delegadas dese pleno, e parecenos excesivamente pouco o reparto dos 3.000 euros anuais para facer o traballo político. Xa sei que a vostedes lle chegan porque vostedes usan este concello para facer política partidaria, pero nós consideramos que 1.000 euros non é unha cantidade adecuada para poder facer política partidaria neste concello. E creemos que eso debía estar mellor remunerado. É dicir, debíamos ter máis asignación a grupos, menos a persoas, salvo nos órganos salvo no pleno, nos órganos habría que reducilas e habría que reducir, lóxicamente, as dedicacións exclusivas. Por último, que se me olvidou de contestarlle ao portavoz, e igual despois pensa que son un mal educado e non quixera que pensara iso cando menos o primeiro día, que me dixo que nós nunca explicamos por que
consideramos cunha dedicación exclusiva chega, porque consideramos con un concello de 4.000 habitantes, con 50, con máis de 50 traballadores, 40 e pico, en estrutura fixa, máis os, a flutuación, dan 50 e pico traballadores, que son máis que suficientes para atender os poucos servicios que presta este concello, que podía prestar bastantes máis. E consideramos que é adecuada. E consideramos tamén que é necesaria a dedicación do alcalde, porque é o responsable, realmente é o responsable, a quen lle temos que pedir contas. Desta volta pediremos bolas aos tres. Dixen. Por favor. Ten vostede todo a palabra, señor Portavoz. Moi ben, en todo caso, señor Cannavale, unha apreciación personal, sigue sin motivarme, é dicir, vostede di que temos 4.000 habitantes e moi poucos servicios, 60 traballadores e que eso só precisa unha dedicación exclusiva. Bueno, é a súa opinión. Eu podría dicir, temos 50 traballadores, ofrecemos un montón de servicios, queremos ser un concello referente pioneiro, estimamos que necesitamos 2,75 dedicacións. Cal é a diferencia entre a miña proposta e a súa? Apreciacións personais. Mire, aquí vai haber dúas dedicacións exclusivas, unha ao 75%, que van a percibir entre os 3 e 84.900 euros brutos anuais. Eso son dous tercios do que permite a normativa vixente, que son 127.356,72 euros. Con respecto ao período anterior, 2015-2019, prodúcese un incremento que vai desde os 68.466 euros aos 84.900, é dicir, 16.433,98 euros, pasando de dúas dedicacións a case tres, a 2,75. Co que a relación custe-beneficio para os veciños de Bocaixón ven a demostrar que por pouco máis de 15.000 euros ao ano, onde había dúas personas para atender os asuntos do concello, vai haber tres. Porque a min non me pretenderá dividir en 0,75 partes. Isto é debido á baixada de soldo tanto do alcalde como do concelleiro de infraestructuras, que renuncian a parte das súas retribucións con respecto ao período anterior en beneficio dunha maior capacidade de xestión para o concello, sen que as arcas municipais se vexan afectadas. O incremento das retribucións das dedicacións exclusivas, eses 16.433 euros, é bastante menos do 1% do presuposto do orzamento deste concello. Bastante menos incluso do 0,5% do orzamento deste concello. Concretamente, o 0,0435%. Dixen. Ben, usted igual sabe que aparellado as dedicacións exclusivas hai uns custos de seguridade social, non van a traballar en negro, imagíname, non? Pretende, imagino, é unha pregunta. Pretende vostede non... que o Concello non pague a cota patronal? Vale. Paga a cota patronal. Bien, pois decirlle que o incremento con respecto a hai 4 anos é do 21%. É certo que os dous concelleiros, o alcalde máis o concelleiro que daquela tiña a dedicación exclusiva, ora baixan 200 euros ao mes. Sí, tamén sei, eu tamén sei sumar, restar, multiplicar e dividir moito máis, non. Pero hasta aí chego. E os custos salariais destas dedicacións son de 108.588,65 euros, sumando o coste da Seguridade Social, que ao largo deste mandato se convirten en, non o teño sumado, pero poñalle 110, porque van a subir por 4, son 440.000 euros de dedicacións exclusivas, cando no anterior mandato eran de 359.956 nos 4 anos. Tamén yo quixen dar. Tamén lle digo máis, se facemos o ratio por número de veciños, pois decirlle que salen bastante prexudicados, porque levamos 10 anos perdendo veciños, e con máis dedicacións exclusivas. Por algo será que se perden veciños. No, creo que ese número va a ter que cambiar, porque realmente estamos ganando veciños. Este ano? No, o último ano do estamos ganando 2018. Desde 2018 hasta 2008, desde según 2008 a 2018... Según o censo que manexa, non manexa, neste caso, o alcalde. Vamos a falar con a persona que leva o padrón aquí no concello, que é un funcionario, estamos por recibo de 4.300 habitantes, realmente estamos aumentando a poboación, visto como está subindo as altas censais, evidentemente tamén habendo algunhas defuncións, pero está habendo altas censais, non solamente de novos de nenos que acaban de nacer aquí en Bocaixón, sino xente que se está censando, que realmente xa estaba vivindo en Bocaixón, pero non estaba censada, realmente estamos superando xa, estamos chegando aos 4.400 habitantes.
Entón, realmente estamos subindo. Vale. O último dato que había era 2018. 4.215. Era o último publicado, non? Sí, 4.215, creo que é a cifra que pausa. Bueno, realmente... pois era do 2018, que é o último que está publicado no INE, o deste ano do 2019, onde xaneiro non se publicou, que o saiba, se cada hora sí, pero non se publicara cando mirara, pero desde 2008 ao 2018 perdemos poboación. Pero mándolle mañan o rollo máis os gráficos, que ademais salen automáticamente no INE. No, eu, pues, si eso digo entonces, ya sabemos que nos saque o dato que ten el a fecha actual, pasamos dos 4.300 moitos, e máis que antiguimos do 2008. Pero sería deste ano, pero de todas formas... Non sei que iso, que realmente non é que estemos perdendo poboación. Evidentemente, aquí porque xa hai zonas que teñen moita máis ten poboación moito máis envellecida, evidentemente, posiblemente sea que estamos perdendo poboación en determinadas parroquias que non ten incremento. Parroquias como Lestedo sí que vai a seguir aumentando, Sergude vai estarse mantendo, non é que tampouco máis non amedrando, pero van máis a mantendo, porque tampouco non se está construindo. Entón, realmente, pero o Lestido sí que está aumentando e hai moita xente que non está censada en Boqueixón, está vivindo en Lestido. Entón, estamos tamén, habrá que cazar de campañas para que a xente que realmente reside, que percibe os servicios que hai en Boqueixón, que se censa en Boqueixón. Entón, estamos tratando de sacar aí en Lestido, sobre todo nas vivendas e nos pisos, e que a xente se cense, evidentemente, o IBIS e paixón se está pagando, tal, pero hai determinados servicios que tamén determinada financiación que ven para o Concello tamén en función do censo. Entón estamos intentando que esa xente se censa en Moqueixón. Respecto ás adicacións, eu sigo dicindo que creo que tedes que dar non digo un marxe de confianza, porque realmente non se trata de dar marxe de confianza, va a saber o resultado e posiblemente todo o mundo vai a quedar, penso que bastante sorprendido do resultado que vai dar este traballo que se vai a facer a partir de agora con tres personas traballando no Concello. Entón, votamos esta proposta de acordo. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Aprobase este acordo. Punto número 7, información da alcaldía. Vou paso a dar facer relación do momento dos concelleiros e a que concellaría van a corresponder cada un. No uso das atribucións que me otorga a legislación do réxime local, resolvo designar as seguintes concellerías e nomear concelleiros delegados para a dirección interna e xestión do servicio correspondente a Manuel Fernández Monín como alcalde, Ana María Seijo Mosquera, área de Concellería de Servicios Sociais e Igualdade, José Manuel Canaval Vázquez, área de Concellería de Turismo e Desenvolvemento Local, Marta Magina Compós Neira, área de Concellería de Educación, Cultura, Deporte e Xuventude, Alejandro Bermúdez de Besa, área de Concellería de Industria, Emprego e Desenvolvemento Económico, José Manuel Iglesias Gómez, área de Concellería de Economía e Facenda, Jesús San Juan Mera, área de Concellería de Servicios Xerais, Seguridade, Medio Ambiente, Vías e Obras. Tamén, no uso das atribucións que me otorga a legislación do réxime... Un pequeno inciso solo o decreto que acaba de ler, que votamos en falta. Votamos en falta con respecto de hai 4 anos que nos desglosen as funcións de cada un dos concelleiros, porque sí que estaban as áreas e, aparte, estaban as funcións. Si poden facelo e mandárnoslo, pois... Pues, sí, no, teño de cosa, para que para constar aquí, fixose en resumido, pero teño... Sí, vale. No uso das atribucións que me otorga a legislación do réxime local, resolvo nomear titulares das tenencias de la alcaldía aos seguintes concelleiros. Primeira tenencia de alcaldía, dona Ana María Seijo Mosquera. Segunda tenencia de alcaldía, don José Manuel Canaval Vázquez. A terceira tenencia de alcaldía, dona Marta Magina Copons Neira. Corresponderá aos nomeados sustituir a esta alcaldía no exercicio das súas atribucións e nos supostos legalmente previstos. Terceiro, notificar esta resolución ás persoas designadas co fin de que presten no seu caso a aceptación dos ditos cargos. Cuarto, remitir un anuncio dos nomeamentos para a súa inserción no Boletín Oficial da Provincia e publicalas así mesmo no taboeiro de editos do Concello.
5. Dar conta desta resolución ao Pleno na primeira sesión que celebre. 6. Os nomeamentos serán efectivos desde o día seguinte á data desta resolución. No que son a data de hoxe. Segundo. No uso das atribucións que me otorga a legislación do réxime local, resolvo nomear membro da Xunta de Goberno a dona Ana María Seijo Mosquera, a don José Manuel Canaval Vázquez e a dona Marta Magina Compous Neira. Corresponderá á Xunta de Goberno e baixo presidencia desta alcaldía a asistencia permanente á mesma no exercicio das súas atribucións, así como as que lle delegue a alcaldía ou calquera outro órgano municipal ou que expresamente lle atribúan as leis. Terceiro, notificar esta resolución ás persoas designadas a fin de que presten no seu caso a aceptación de tales cargos. Remitir un anuncio dos nomeamentos para a súa inserción no Boletín Oficial da Provincia e no taboeiro de editos do Concello. Dar conta desta resolución ao Pleno da vindeira sesión que teña lugar. Bo queixón a 3 de xullo de 2019. Este é o último punto. Unha última matización, permíteme. Porque non se falou ningún sitio do acceso á información, non era o Pleno, me imagino. Facemos a proposta e podemos ver, porque nos sentimos de que o Concello está paralizado, existen moitos problemas entre os veciños, o cruceiro de aquí de Boqueixón, o caso de Gastrar, existen problemas nas obras de tal. Eu sei que teñen o Concello totalmente paralizado, pero non nos teñen paralizados tamén a oposición, porque temos moitos temas pendentes, hai moitos veciños preocupados. Non lle vou a botar a bronca porque hasta ahora non teñen as dedicacións exclusivas, pero espero que a partir de mañán que se poñan a todos eses temas. E nós tiñamos moito interés pois en ver cando menos o rexistro, se podemos xa esta semana. E se poden ser no acceso á información, se podemos vir os sábados, non? Que é o día, pois agradecémolo tamén. A parte de que vamos a loitar por ter un local neste concello. Porque sigo dicindo que non somos intrusos. Vimos aquí coa idea de traballar, somos 4, necesitamos un local e además temos dereito a él. E desta volta non o vamos a pedir, vamos a exixilo. O sea, vamos a tomar outro tipo de medidas, non sei cales, porque sí que hai sitio para no concello. Mire, no tema do rexistro ten pendentes solicitudes que aínda non se lle dá o acceso ou quere facer novas solicitudes? No, no rexistro quero ver o rexistro. Ah. Serviríalle un listado xeral e despois do que lle interese, sí. Pois pide un expediente, sabe que sí. Ten que facer a petición por escrito, sí. Temos que contestar nun prazo de 4 días, o alcalde contesta para dicir pois, unha data ou non sei que costume teñen aquí. Eu creo que eso fixemos referencia na proposta do acceso á información. Seguro. Nos rexistros, como sei que veñen por títulos, e pois cada semana ou cada 15 días podemos ter acceso a iso, pero senón é que vamos retrasando moito. Claro, porque vamos a ver, o día que veñamos, vamos a ver o listado, e depois se nos interesa ver algún, temos que esperar outra semana máis. E creo que na súa proposta de decretos, me parece, cando se lles dá para a dación de conta no pleno, eu se queren, se temos forma de volcalo nun PDF, se fixen outros concellos, pois pasar un CD e despois... Non sei se se está dando a parte da lista os decretos en sí. A nós estaban nos pasando hasta ahora os decretos mensualmente. Ah, sí, todos os meses pasábamos o listado dos decretos. Pero no tema do rexistro, digo, con sabemos toda que a información temos... que piden na medida na que nas oficinas, pois, a ver, na carga de traballo que haxa, pero obligatoria contestar en 4 días, e despois darse de acceso, por lo menos contestar. Entón, non sei que sistema había aquí, non sei. Somos conscientes da limitación que temos en canto a protección de datos, somos totalmente conscientes. Sí, sei que teñen asinado un compromiso. Eu digo, pola carga de traballo, dentro do razonable, se vai a dar acceso a todo, porque daba acceso ao alcalde, asesorado, porque, bueno, porque lle diga eu, despois eu tamén perdi un... Nos canto máis áxile, canto menos teñamos que estar para aquí... non interrumpir os servizos e tal, pois, pero é dereito teñen. Eros moito mellor a todos. Pero teñen algo pendente, que teñen solicitado por escrito? Non solicitamos nada porque non sabemos, vamos, non é un tema que estamos á espera de que haxa algo no concello. Estaban esperando precisamente ao pleno de hoxe. Ah, vale, para saber se tiñen. Ah, claro, os sábados. É que os sábados está cerrado o concello, entendo.
Sí, estaba hasta ahora estaba abríanos a do xurgado. Eu normalmente digo que facía noutros concellos, facía preparamos un decreto de secretaría donde se di que teña dereito a información porque forma parte do dereito á participación nos asuntos públicos, é un dereito reconocido na Constitución, a ver, unha que o diga, que é así, dáse, contéstase nun plazo de 4 días, bueno, a veces é flexible, 4 quen di 5, a lei di 4 para contestar e sinalar, pois en horario de oficina, pase por secretaría, tal, claro, eu as súas limitacións pois, en tema de compatibilizar os seus traballos co cargo de concelleiro, non sei, pero intentarase máis que nada que por os sábados o no, problema si que... Sí, si existe podemos falar, quero dicir, non si existe o compromiso de que nos van a enviar os decretos, os títulos dos rexistros, eso que nos envían cada semana ou cada 15 días, nós tamén nos comprometemos tamén a vir pola semana. Entonces vamos a pedir moita menos documentación, pois o rexistro de nóminas, por exemplo, pero pedímolo unha vez, sabemos, dous meses, si, sí, non... Normalmente todo o que se pediu por vosa parte hasta agora, sí, eu nunca lle puxen eu traba a ningún tipo de información que pidiste. Pero últimamente a documentación, eu acórdome hai 8 anos cando viña aquí, pois a mesa do pleno estaba chea de cartafoles, eso, poñer eso a disposición era a hostia por parte, perdónese má expresión, por parte dos traballadores municipais, pasaban un traballo de chinos. Hoxendía, pois, está todo digitalizado, si se comprometen, pois, a manternos informados neso, nos decretos, porque cos decretos xa sabemos moito das cousas, si despois o decreto que faga referencia, pois, a unha obra, a unha contratación dunha obra, pois podemos ver o proxecto, o sea, danos a idea do que vamos a pedir. Estamos máis, si temos ese fluxo de información de rexistros, é máis da, bueno, a parte das actas da Xunta de Goberno, lógicamente, é máis dos decretos da alcaldía, si eso temos o día, pois podemos vir pola semana, eso sí. O que non podemos é pasar aquí 3 días todas as semanas, porque si nos pasan eso, garantímonos de que non vamos a vir todas as semanas. Vamos a pedir, facer a petición. No, si... Pasamos esos 4 días ou 5. Polo funcionamento, sí. A ver. Si nos pasamos e deixamos a que nos respondan, claro, a que nos respondan de que poden vir, si poden vir a ver o dereito, sí, teñen, claro, sí. Despois unha cosa na que quería traballar e que lle quería comentar, poñer máis potenciar o tema da base do portal da transparencia, porque así cousas, sí, precisamente que vostede está dicindo, pois, pues, está no portal de transparencia, pero claro, nun concello pequeno temos as limitacións que, sí, temos, non hai informático propio, pero creo que é algo que seguramente, pois, pues, que o alcalde e os demais membros do equipo de goberno estarán de acordo que todo que este no, que se poida actualizar o portal da transparencia é bo para todo o mundo. Sí. É dicir, para todos os cidadáns teñen dereito a velo. Eu sendía que a lei da transparencia na man é moi difícil dicir isto, no, salvo datos persoais, e os demais concelleiros, pois, pues, tamén vos aforramos un traballo, vale, pero bueno, perfecto. Vámonos sobre a marcha, todo o que sexa colaborar, eu son secretaria da corporación, entón, pois, perfecto, caturización, pues, do alcalde e tal, e se falan esas cousas, e podemos eso compaxinar. De acordo. Con a miña banda, todo a disposición. Ben, gracias. Bueno, entonces levantamos a sesión. Ben, ahora que está levantada xa.